Ola a todos, son José Manuel López Rodríguez, coñecido como Portolamas, aquí no Concello de Guitiriz. Son o candidato do Partido Popular ás vindeiras eleccións do mes de maio, do día 28. Quero, ante todo, saludarvos, darvos unha aperta dende o partido e dicirvos un pouquiño as líneas que vamos a seguir se nos dades a vosa confianza ese día. Queremos potenciar, como no, o turismo no Concello, queremos potenciar a industria, queremos potenciar o comercio que temos, os gandeiros, que é moi importante. Tamén queremos mandarlle un gran recordo a toda a xente maior. A xente maior é o servicio de SAF, sabedes que é unha das cousas que temos no noso Concello, que é un Concello moi envellentado, e queremos pensar en vós. Tamén temos solucións para o problema da auga e pediremos a execución inmediata, como non, da Casa da Terceira Idade, que despois de 12 anos de promesas está aínda en ruínas, como todos vos sabedes. Entón, estes é, a grandes rasgos, un pouquiño as liñas que queremos seguir neste novo PP de Guitiriz para todos os veciños e veciñas. Esperamos contar con vos, ter un bon acollemento entre todos, e xa sabedes que este é o novo proxecto que temos para Guitiriz. Unha aperta a todos e moitas gracias por estes minutiños.